Bueno, pois despois da inauguración imos a comenzar entón coa parte dos relatorios. E entón, bueno, pois imos a empezar con Salvador Naya. É o primeiro ponente, non? E sí, ti ponte cómodo e bueno, pois Salva pois nos vai a falar da detección de anomalías usando o paquete QCR. Moi ben, nada, pois moitas grazas a todos de novo. A verdade é que este é un traballo conxunto con Javier Tarrío, que é colega da Universidade da Coruña, Miguel Flores, que é colega tamén do departamento, no sentido de que está no grupo MODES como investigador asociado, pero é profesor da Politécnica de Quito, en Ecuador, e Rubén Fernández Casal, que non sei se ha estado xe por aquí, pero sei que se non está online, porque sí que iba a asistir, colega tamén do grupo MODES da Universidade da Coruña, é un gran fan e un gran programador de R, porque eu máis ben son usuario de R. Quizás aquí na xornada, como é de usuarios de R, si teña cabida, pero xa digo, é unha parte moi pouco. Neste sentido, pois, teñen máis mérito calquera dos que están aí que eu, simplemente que xa que viña invitado tamén á mesa, pois aproveitei e xa vou a contar un pouquiño esta historia. Entonces, vou a falar do tema das anomalías, que é un tema que antes falábamos, dos cambios que xurdiron nos últimos tempos, entón, cousas que antes se consideraban outliers ou datos atípicos e tal, e incluso que estábamos en conceptos como clasificación supervisada, non supervisada, pois agora con este novo mundo no que estamos da industria conectada, da IoT e tal, cada vez ten máis importancia outro tipo de palabrería, porque no fondo é cambiar os nomes, pero é un pouco, algúns falaban de viño vello en botellas novas, por entender un pouco o tema. Entón, a veces sí que é importante o cambio dos nomes, porque os nomes, especialmente no mundo da industria, son de gran importancia o que se vai falar. Agora, o tema das anomalías é algo que no mundo do control de calidade, que ten unha historia, como a maioría sabe, bastante antigua, e que data xa dos anos 20, cando empezaron os traballos de Xíjar para controlar un tema moi ligado tamén ao que hoxe nos move aquí, porque ele empezou traballando na Bell Telefón e empezou, ademais, foi un dos promotores do C, que logo daría salido S, que acabaría como software libre R, o sea que todo está conectado na ciencia. Pois o estudio que facía ele era precisamente para detectar fallos no tendido de teléfonos que se estaba montando naquel momento en Estados Unidos. Empezou por aí, logo acabaría en mundos do Pentágono, porque tocou a época da guerra, estuvo traballando ali. Entón, ese tema das anomalías, pois, daquela non se vía así, se vía como un control de calidad. Entón, o que quero contar aquí é ver como cambiou un pouco o paradigma do tema do control de calidade, que hoxe está máis focalizado e máis centrado nas anomalías e no estudio das anomalías. De feito, os últimos traballos de máster que codirixín con Javier estaban nesa liña, estaban en empresas, distintas empresas, solemos sempre coller traballos de tipo B aplicados, tamén un pouco polo noso perfil de estadísticos aplicados, estaban en detección de anomalías, sean FINSA, sean a banca, sean diferentes en empresas do sector do que vou falar un pouco aquí, de tema de eficiencia enerxética, pero detección de anomalías que, xa digo, pode ter outro tipo de formato, pero no fondo vai ao mismo. Entón, o que puiden mirar así moi por encima, e xa digo, non son experto, seguro que hai moitos máis paquetes, e incluso a maioría dos paquetes se podrían, algúns gráficos de ggplot e todos estos, se podrían ver como detección de anomalías ou detección de outliers, pero hai un, incluso que Anomaly Detection, que está basado no método de lineal de regresión, o LOES, coñecido pola maioría, e que, curiosamente, eu intentei no ahora, porque tiña uns exemplos moi bons no seu momento, cando usamos, porque o dábamos incluso no máster e tal, e ahora, destas cousas que pasa a veces no R, a persoa que estaba encargada de subir os datos, está un pouco fora de uso, é difícil acceder aos datos que había un tema de taxis en Nova York, que había unhas bases de datos moi boas aí para traballar especialmente a nivel didáctico.
E, bueno, é unha pena porque non está ahora activo, sí que se pode usar se cargas no CRAN e tal, pero, bueno, pois estas cousas que pasan, non? Logo hai outro tema de autocoder, que tamén vai un pouco no mismo, isolation forest, que ten que ver co algoritmo forest tamén entre inteligencia artificial e estadística, no? Porque este tamén usan moito en inteligencia artificial. O paquete stats, que este sí que é quizás máis coñecido, especialmente o algoritmo de K-medias. E logo, claro, veño vender o meu libro, entón, aquí a idea pois, é ver que un paquete que fixemos, además que naceu ligado tamén ao máster de técnicas estadísticas, porque isto se creou na tesis de Miguel Flores, cando leo a tese aquí, pois un dos traballos que iba engadido era a creación dun paquete de Quality Control Review, que era o nome que ademais o nome realmente tamén podo decir aquí que en principio ia ser Quality Control and Reliability. A R era de fiabilidade, pero logo despois o de control de calidade era tan grande que fixemos un paquete diferente de fiabilidade, como xa tiñamos subido e xa tiñamos o QCR como xa se coñecía o nome, pois e acabamos cambiando a R polo review, no? Polo de revisión. Entón, pois, hai así como dúas grandes versións. Na primeira, bueno, xa a primeira foi, creo que do 16, pero logo fomos implementando, e na última, do 22, foi onde implementamos este tema de detección de anomalías, de datos funcionales, de gráficos de control con datos funcionales, e tamén temos o paquete publicado un R-Journal, e incluso hai por aí pois unha especie de páxina onde podes baixar os datos, hai un tutorial que está en vídeo, que se pode... Bueno, isto sobre todo mérito, como digo, neste caso Miguel e Javier son os que... Bueno, este é un pouco o tema do paquete. Entón vou a contar, como se trataba de usuarios e onde se usa, e tamén enlaza un pouco coa mesa redonda, no? Que onde podemos usar o R. Pois vou contar dous casos que xuntei pola zona, por se non é que teñan moitas relacións con outros, teñen a relación de que están ubicados en Panamá, a proposta, non? Entonces, este é un traballo que fixemos e que, bueno, ainda continuamos, porque a verdade é que dá máis agora neste momento, pois falaba antes dos cambios, un dos grandes cambios é o cambio climático, non? O calentamento global que todos estamos vendo. É un dos grandes problemas que está tendo o Canal de Panamá é xustamente eso, porque o Canal de Panamá basase en que chove moito en Panamá, pois hai unhas choivas tremendas na zona do lago Gatún, que é onde quedan os barcos anclados, e iso fai que as esclusas se poidan mover e que poidan permitir o tránsito dos buques, non? Pois neste momento estuvo parado, fai uns días, por falta de choivas, e que entón as esclusas non podían ter os movimentos, non? Entón, bueno, aquí vou contar un pouquiño a historia de por que nos metemos neste tema, e tamén ten que ver o que ten que ver cos datos, que é outro dos grandes temas, non? Antes comentábamos que a importancia que ten neste momento os datos, non? Sean big datos, sean datos pequenos, sean microdatos, pero o acceso aos datos, que todo o mundo dá por feito que é fácil, non é tan fácil. De feito, acceder aos datos do Canal de Panamá non foi unha cousa tan doada como pode parecer, e tivemos a sorte de que, bueno, un das persoas que colaborábamos con ela, pois era o director do Canal de Panamá. Entón, o seu director do Canal de Panamá tiña os datos, e traballou con nosotros, é un coautor de 3 ou 4 traballos que temos en diferentes revistas de enxeñería naval. Tuvemos a oportunidade tamén, gracias a isto, de estar ali no canal, que é unha visita moi recomendable o que lle guste a industria como tal. Este é unha das grandes obras do siglo XX. Eu diría que a ampliación do canal, que é iso que vedes aí, que é esa terceira, que chaman as terceiras esclusas, que isto está na zona do Pacífico. O canal, sabedes, no Pacífico, co Atlántico, entonces van do norte ao sur, porque Panamá está, ainda que no mapa moitas veces o vemos sesgado, está entre norte arriba e sur abaixo. E así os barcos que van hacia o norte chamanlles nortes, e os que van hacia o sur chamanlles sures. Isto vai salir despois como unha variable interesante. Entón, a necesidade, o canal antigo era aquel que vedes pola izquierda, por ali van os barcos, e o canal novo, a terceira esclusa, porque a segunda esclusa é a que está no Atlántico, na cidade de Panamá mesmo, non? Entón, a terceira esclusa, que é esa que vedes aí, pois é unha esclusa que ten unha obra enxeñeril espectacular, feita por unha empresa española e con enxeñeiro galego, ademais, é dicir, se respira pois enxeñería
propia daqui, é un gustazo ver como eso funciona dunha maneira tan boa. Entonces, eso se fixo para ampliar os novos buques, porque o tema do gas era un dos grandes problemas, os GNPs, os GNLs, os LNG, todos estos que son gas natural licuado, gas... Coñecedes, además, aquí temos unha regasificadora cerca, e sabedes que hai barcos que veñen continuamente hacia Mugardos e que pasan por aí moitos por o canal de Panamá, é un tránsito obligado se non queres dar a volta toda. Entonces aí, cando se fixo ese terceiro canal, empezou a haber datos e había necesidade de facer o que chaman eles unha curva de aprendizaje, que ao final é un modelo estadístico, un modelo de regresión, además paramétrico para que sea interpretable e que nos poidan dar unha solución. Este foi un dos primeiros traballos que fixemos xa con datos do recén inaugurado canal, porque necesitaban ver un pouco o tempo que os pilotos, que chaman así, que son realmente os que levan o barco, porque o barco unha vez que entra na zona de Cocolí, na zona norte, e o van arrastrando, aí xa o capitán do barco deixa o barco e son os pilotos, son os que aquí chamamos, non me salo nomes, prácticos, ali son pilotos. Os pilotos do canal son as persoas con moita responsabilidade, porque o mismo levan un barco de turistas, que levan un buque de guerra, porque pasan tamén fragatas continuamente, que levan un petrolero, entón teñen esa responsabilidade, son, ademais, dueños do barco entre que entra hasta que sale. Entonces, o aprendizaxe nesas novas esclusas era moi importante, e aí se nos pasaron datos, e con eso empezamos a facer estudios en función de se os datos iban ao sur, ao norte, en que dirección estaban, e incluso para a toma de decisións, que é outra das cousas que hoxe tamén todo o mundo parece que traballa na toma de decisións. Eu agora que estuve en outro contexto avaliando Cajales e demais, me sorprendeu moito Cajales e Ramón y Cajal, esta última convocatoria, que o nome clave era a toma de decisións, incluso en arqueoloxía, non estaba falando do contexto matemático. Bueno, algo que xa se facía aquí, había teoría da decisión, había unha asignatura, non sei, agora non mirei o programa de estatística se sigue mantendo esa materia, pero a toma de decisións era moi propia da estatística. Bueno, para a toma de decisións tamén era necesario esa curva de aprendizaje, porque ten un coste ir polas novas esclusas que son máis rápidas, máis anchas, claro. Daí pasan, se chaman neopanamás os barcos que se adaptan a esos 53 metros de eslora que teñen a posibilidade do canal. Entonces, ao final, a ser o canal máis ancho, fan barcos máis anchos, o coste levan o triple de volumen de gas, entón, lles interesa pasar por ese lado e non ter que pasar as colas do outro. Entón, simplemente con uns gráficos, todo isto está feito con R, claro, senón non tería, pero é algo que nós tampouco usamos outro tipo de software, entonces xa por defecto xa vai todo con R. Este é que simplemente unhos gráficos aí de barras e bigotes ou de caixas, vos plot, xa che dá unha detección de atípicos de que pasou aí nalgúns casos, de algúns barcos, se son contenedores, de gas natural licuado, outro tipo de barcos, e demais en función de por onde pasan. Isto tamén, ao final, se fixeron modelos un pouquinho máis complicados, como os GAN e demais, e se lles deu un pouco a parte esta da curva de aprendizaxe que ten relación con isto, ainda que non era propiamente para detectar anomalías. Sí que gráficamente xa podías ver outliers aí, datos atípicos, e xa lles valía casi como solución. Esa primeira parte a daban por válida. O que pasa é que logo fomos un pouquinho máis alá e dixemos, como podemos meter aquí os típicos gráficos de control? Isto foi a segunda parte de estudio. Aquí poño só un dos exemplos nun dos canales da terceira esclusa da Agua Clara, que é como se chama. Logo hai un no medio que mira Flores e logo está o de final, que serían Cocolí. Entón, aquí metes os datos e faz unha serie de estudios, entonces calculas a primeira fase dun gráfico de control, co paquete QCR, claro, por iso estamos poñendo aquí como exemplo. Entonces, nesa primeira fase, tes os datos xa para poder estimar os límites de control, que ademais, digamos, o proceso, se o ves desde un punto de vista de control de calidad, cumple os obxectivos, porque é capaz, e ten todas estas condicións que se lle exixen. Curiosamente, os datos dos tiempos, aquí que medíamos, tiempos de tránsito polas esclusas, tiempos de tránsito.
No, pois, curiosamente, verificaban normalidade, verificaban unha serie de cousas que se lle suelen pedir aos gráficos de control, que é moi raro que as cumplan na realidade, pero aquí tivemos o éxito de que se as cumplían, non? Bueno, entonces despois fixemos o monitoreo e detectábamos atípicos, que era un pouco que nos buscábamos, que no fondo son anomalías por algún caso de que pois, houve un fallo no barco, houve, pois, en algún caso nos pasou estando ali, no propio canal, pois un caso dun comandante dun barco francés que se negaba a que deixar o barco en máis dun piloto. Entonces, bueno, pois o barco se lle anclou o barco ali hasta que mandaron outro capitán de Francia, porque dixeron, no, aquí o que nos mandamos non hai, este levámoslo nós, non? Entón, claro, pois esa é unha anomalía porque pasou 3 días o barco anclado, cos turistas andando por Panamá e co coste eso adicional que supón para a compañía, neste caso unha compañía que levaba, creo que 2.000 turistas, non? Estos que atraviesan, que van polo Caribe e tal. Bueno, isto permite facer o monitoreo posterior e permite facer un detector de anómalos. Aí, pois, intentamos meter toda a ferramenta que tiñamos, non só os típicos gráficos como son eses SIGAR, que son os primeiros, de Walter Sigar, que foi un pouco o pai deste control de calidad que comentaba antes, traballando na Abel Telefón. Entonces, pois aquí vedes gráficos QSUM, gráficos ENMA. Por qué? Porque vimos que eso salía, detectábamos antes a anomalía. Aquí era importante ter esa posibilidade, canto antes se detecta a anomalía, mellor. Entón, por eso nos fomos a gráficos xa que tuveran un pouco gráficos con memoria, que é o que se suelen chamar estos. E despois tamén vimos, pois unha vez que temos o proceso, ver se o proceso é capaz, non? Hasta que punto é capaz en función do tipo de barco. Aquí se definen os índices de capacidade clásicos, son indicadores que se estudian no tema de control de calidad, hai de primeira xeración, segunda, terceira, cuarta, bueno, hai todo tipo de índices, incluso ahora índices tamén non paramétricos, que tamén implementamos no paquete QCR, que, digamos, é máis competitivo, porque creo que somos o único que ten estes temas implementados, vedes aí, pois, algunhas das... Bueno, todo isto queda por aí, pero aparte hai artigos onde están explicados no tema de R-Journal, hai un capítulo dedicado aos índices de capacidade non paramétricos, basado un pouco na idea de profundidade, nos conceptos de profundidade de Regina Liu, e o que fixemos foi implementar un modelo non paramétrico, que este é a salida de R, para detectar atípicos de forma non paramétrica, que neste caso, a verdade que o podíamos facer paramétricamente, pero, bueno, no caso non paramétrico non tes que andar tan pendiente das hipótesis e demais. E aquí, pois, salía un punto que se marca aquí neste palo roxo, que coincidía con ese barco que tuvo 3 días parado por unha anomalía de que de que o pararon aí por un tema, entonces os tiempos aí saltaron e tal. No fondo, os índices cumplen ese tema de capacidade en torno a 1,3, co cal, pois aí fala 80 casos por millón de tránsitos, serían, eso é pouco, non chega ao 2, que sería o 6 sigma, ese que gusta tanto no mundo do control da calidad, 3,4 defectos por millón, ¿no? Que sempre temos así como un objetivo, pero, bueno, para o que era o tema, pois funcionaba realmente ben. Entón, pois aplicamos este indicador, logo fixemos tamén, pois vamos a ver, porque podíamos ter dúas variables, vamos a utilizar dúas variables, xa que as temos, vamos a utilizar un test multivariante, metemos o test cuadrado de Hotelling, tamén isto é algo que está máis ou menos documentado, vou pasar quizás, e metemos pois, os correspondientes multivariantes ENMA e QSUM de sumas acumuladas para o T cuadrado de Hotelling, tamén está implementado en R, tamén nunha primeira fase estimar os límites de control, nunha segunda fase o monitoreo, son sentencias moi sencilliñas, onde unha vez que tes... O difícil aquí, xa digo, quizás sea ter os datos, porque eso nos permitiu logo facer publicacións de alto nivel en revistas, pois, a número 1 de navales, de Journal of Navigation, porque eso eran datos moi interesantes poder sacar tiempos de paso do canal de Panamá, non? E, bueno, vedes aquí máis salidas do mismo. Entonces, a primeira parte, non sei como vou, carai, me enrollo demasiado, claro, que estes temas a mí me gustan moito. Bueno, o tema de eficiencia enerxética tamén é dun local de Panamá. Isto é medir a eficiencia enerxética neste caso, dunha empresa que está en Panamá, que todos coñecedes, de roupa,
que ten sede en Galicia, que era un gran centro comercial. Entón, aquí o que se quería era utilizar modelos tamén de gráficos de control, neste caso, modelos de tipo non paramétrico, que era unha das implementacións que tiñamos, e tamén datos funcionales. Entón, tamén tiñas unha primeira, aquí o que modelábamos ou que intentar era salidas de control de datos de eficiencia enerxética dos almacéns, deste caso unha tienda de roupa. Entón, bueno, pues, a central recibíamola aquí en Arteixo, co cal, bueno, pues era fácil o acceso aos datos, e os datos estaban monitorizados. Isto, ademais, aparte de que este publicado, pues incluso foi, bueno, pues temos os datos en varios sitios e está máis que resolto, non? Aquí a novedade, pues, é utilizar gráficos de tipo funcional, non? Tanto para fase 1 como para fase 2, porque no fondo aí tiñamos datos cada, creo que eran 10 segundos había un dato, non? Que toman os sensores, entonces se permite pues, o uso do paquete, que era un pouco que veña a comentar aquí, permite encontrar anomalías, neste caso son curvas, as anómalas que salen aí, e facer este tema de control. Como futuro, para implementar no QCR, ainda que non teño tan claro que sexa un futuro que sexa, digamos, estratégicamente interesante meter máis cousas nun paquete que xa ten tantas, e quizás o que fagamos sea un paquete novo. Isto quedaría para a seguinte xornada de R, que sería o LOCI, que é un tema de... ten máis que ver ca... ainda que é moi estadístico, ten máis un modelo máis de inteligencia artificial, de Local Correlation Integral, e nós aplicamos aquí o Boostra. Isto tamén está recentemente publicado no 23, nunha revista de energía, Energy Reports, acaba de salir, está bastante detallado aí, incluso ten acceso aos datos porque están aberto, porque podemos ter os mesmos datos que contei antes do tema de eficiencia enerxética, pero con este Boostra LOCI, que polo que sabemos non se había utilizado antes, para detectar anomalías, pero con unha diferencia do método que, como digo, casi os animo a que, como o traballo está aí en aberto, pois o que teña interés que o baixe en PDF, porque é un open access, que iso tamén é bon, bueno, poñerme agora a explicarlo, é bastante complexo, pero ao final busca aí estimar un score, unha distribución dun score, en este caso que se fai estimar por Boostra, con tema de distancias e demais, utilizando en primeiro lugar distancias euclidias, pero logo o que se usan son xa distancias de outro tipo, e se ven as diferencias. Xa digo, estes son os resultados, se ve que é competitivo con outros métodos como temas de supervector machine ou temas de logística, regresión logística, se calculan curva RO para eso, e, bueno, aí teñen as referencias, pero non pasarme moito, e, bueno, como isto lles queda aí, pues, as referencias aparte se buscan por os autores, salelles en Google Scholar ou nestas páxinas. Moitas grazas. ¿Queréis formular alguna pregunta? Sí, Miguel. Entiendo que seguís publicando los paquetes en CRAN, ¿verdad? Sí, están todos disponibles y están incluso los datos, en este caso, porque estos datos nos los pasó la empresa y nos ha dejado, se pueden bajar estos datos, incluso curiosamente los del canal, porque eran datos antiguos, ahora ya han cambiado, los últimos no los tenemos tampoco, pero bueno, esos datos de 4 años que estuvimos ahí se pueden utilizar, y de hecho en el OFI, pues como ya teníamos los datos a disponibilidad, no teníamos que pedir permiso a la empresa, pues ya lo teníamos, lo volvimos a usar para el último artículo. O sea, si están los datos, aparte el artículo es en Open Access, o sea, está abierto en PDF, lo puedes ver, y tiene acceso a los datos, está también y el R está subido, y vamos, tenéis ahí, en el QCR te bajas los datos de... Muchas gracias. Nada.